Oxalá morrese onte. Oxalá morrese antes de que empezase este suplicio. Pero sempre se pode sufrir máis. Que non me pregunten nada. Só con abrir a boca sairei berrando. Hai 32 días, lavou a cabeza e secou ben o cabelo. Que tal? Díxome. Moi ben, filla, estás moi guapa. E foise. E acabouse. 30 días mirando a porta, oindo o teléfono cando non soaba, agardando noticias. Ela non era de irse con ninguén, levárona pola forza. E soñaba, cando me vencía o sono, que petaba a porta, entraba, ríase da miña preocupación. Soñaba que estaba soñando. Ela me espertaba dicindo: "Canto durmes, mamá?" Non quero falar con ninguén. Que fale seu pai, se que pode. Eu xa falei cas noticias cando tiven esperanza. Entón non me importou errar. Que me devolvan a miña filla, ten 15 anos, o cabelo negro e os ollos azuis. Un mes enteiro idun dun lado a outro, axexando a súa fotografía pola rúa, recibindo mensaxes de quen a vera cóialo. Todas as rapazas parecíanse a ela. Agora xa non. Non quero saber máis. Unha filla non pode morrer antes que a súa nai, menos deste xeito. Onde está Deus? Que se afunda o mundo enteiro. Non. Mellor que eu morra. Trouxéronme unha cadea de prata, un reloxiño. Sí, dixen, a cadea da súa primeira comunión. O reloxo de cando cumpriu os 15 anos. Pois está morta. Violárona e matárona. O mesmo día que desapareceu. Atopamos o seu corpo nun rego. Mais, miña filla estaba morta e eu non o sabía. Non quero saber máis. Danouna alguén. Pero con que palabras? Forzouna, ela gritaría, acordaríase de min. Por que non ves? Que facía eu nese instante? Nada. Suplicou, berrou, resistiuse. Todo en balde. Que afora forzouna unha vez e outra vez. Que vaia superar o recoñecemento, díxome. Pero fun eu tamén. Aquilo era a miña filla. Golpeárona, partíronlle un brazo, pegáronlle un tiro na testa. Na testa. Non quero saber máis. Non é certo que a vida sigue. Eu estou morta. Viva quen poida. Eu non podo. Que durma, dinme. Pra qué? Soñando vexo naquel campo tirada un home de costas forzándoa, pegándoa. Tan só 2 horas antes, levantou a man, pasouna polo cabelo. Que tal? Díxome. Moi ben, filla, estás moi guapa. Iso foi todo. Así me dixo adeus. Acabouse. Non vou volver ver os seus ollos azuis, nin o seu corpo, nin o seu cabelo, nin a súa boca que tanto sorría. Gústache algún rapaz? E ría. Que tal me quedou? Moi ben, filla, estás moi guapa. Non quero xornalistas, non me fan falla xa. Que ninguén me dé o pésame, que non veña seu pai a pasarme o brazo polo ombreiro. Agora morrerei o que quero. Un mes en vilo, pregoando o seu nome, a cor dos seus ollos, repartindo a súa fotografía para isto. Un bulto cheo de bichos. Esta é a súa filla, a súa cadea, e o seu reloxo. Eu diría, non, non era, non pode selo, pero alí estaba a súa cadea, e o seu reloxo, e o seu cabelo co sangue callado co barro. A vida non paga a pena. Quen sabe como me sinto. Para tanta dor non estamos feitas. Non quero saber máis. Levantou a man. Pasouna polo cabelo. Que tal? Díxome. Moi ben, filla, estás moi guapa. Dixen, sen saber que iso sería o último. Ata logo, agárdote esperta, díxenlle. E oín os seus pasos pola rúa e o pechar da porta. Non. Non quero que esa porta se volva abrir xa.